A pasada semana abríase o prazo para presentar as solicitudes de axudas á reforma de vivendas incluídas na área de rehabilitación integral de Rianxo. 3 son os núcleos suxeitos a estas actuacións: o casco urbano, Fincheira e Rianxiño. E 60.000 o orzamento total das axudas. Dese total, o 80% aproximadamente serán aportados polo Ministerio de Fomento e a cantidade restante pola Xunta de Galicia. Nós estamos, desde logo, moi satisfeitos co funcionamento da ARI. É unha aposta que, desde o seu primeiro momento, se abordou desde o Concello, se fai continuidade dese proxecto. Durante estes máis de 9 anos, dende a posta en marcha da ARI en Rianxo, foron unhas 165 vivendas rehabilitadas, o que supuxo un investimento total de 3,5 millóns de euros, dos que preto de un foron de subvencións. Son as axudas que posibilitaron até o de agora 165 actuacións, que son moi importantes. É certo que hai moitas vivendas máis que serían quen de acollerse e oxalá pouco a pouco poidamos ir abrindo xa non a novas vivendas, sino incluso a novos espazos ou novos territorios que poiden incorporarse á área de rehabilitación, non? Pero son unhas actuacións interesantes e importantes de 165 obras máis as 9 que se incorporan agora. O alcalde confía en que a presente convocatoria levante tamén o interese dos particulares e se poidan acometer novos proxectos. O Concello estuda tamén a posibilidade de ampliar o ámbito de actuación da ARI máis alá das áreas delimitadas actualmente. Estamos traballando tamén para incorporar algunha vivenda máis dentro deste marco e traballando tamén para buscar algunha outra incorporación de algunha aldea ou parroquia que pudera tamén incorporarse ao proxecto de áreas de rehabilitación, un proxecto que evidentemente coordinado desde a ARI, desde a oficina da ARI, entendemos que é produtivo, non?